Segundo a Marea, a inclusión de Noia na rede de transporte metropolitano de Santiago traería consigo importantes beneficios para os veciños da vila, xa que se abaratarían os custes nos desplazamentos a Compostela e permitiría tamén unhas mellores conexións coa capital de Galicia. Esta área, como sabedes, o que permitiría son unhas mellores conexións de Noia co centro de Santiago e tamén o abaratamento no custe no desplazamento. Entendemos que dende o goberno municipal non se dou ningún só paso nos últimos anos con respecto a esta iniciativa que o que pretende o asentamento de poboación daquela xente que estuda en Santiago ou ben que está traballando en Santiago ou que decide desplazarse con transporte público ás consultas médicas, aos centros administrativos da Xunta ou incluso tamén á universidade. Nós entendemos que conectar Noia con Santiago é unha das prioridades e, polo tanto, entendemos que se debe executar. Ligada a esta solicitude, a Marea presentou tamén varias propostas para que as rutas intermunicipais sufran cambios, que permitan así un aumento do número de usuarios. Tamén aluden á necesidade de acometer unha reconfiguración das conexións, tomando como eixe principal a liña Santiago-Noia, para que estean conectadas entre sí, tanto na saída cara a Arousa Norte como tamén no transporte intermunicipal. O que entendemos é que debe haber un autobús intermunicipal que conecta as parroquias co centro e que esas liñas que hai actualmente reconvertilas para que den acceso aos edificios máis importantes da vila, como é o centro de saúde, como é a Casa do Concello, a Seguridade Social, bancos, Praza de Abastos, etc. Conectar e que ademais esta conexión no autobús intermunicipal o que permite tamén é non colapsar de coches ao centro da vila.